os traballadores e as traballadoras non foron os que nin fomos os que causaron a crisis e non poden ser os que estean a pagar a crisis. Por lo tanto, unha política nefasta. Nós, como sabedes, temos un plan alternativo. Creemos que o tempo chegado de falar do reparto do emprego. Esperamos que esa norma que se vai a facer no ámbito estatal, vamos a ver o que xurde, pero da sustentabilidade, vamos a ver de que se fala, pero creemos que os tempos son chegados xa no século XXI, hai tecnoloxía suficiente, hai productividade de máis, hai unha crisis esta de sobreproducción, por lo tanto, hai que repartir o emprego, hai que manter os salarios. Esperamos que esa norma vaya por aí e, obviamente, temos que poñer como primeira magnitude de traballo na Xunta de Galicia un plan de emprego alternativo, un plan de protección social para esas persoas que non teñen nada que botarse a boca, é dicir, que non teñen ningún tipo de recurso co que poder subsistir. E, obviamente, nós creemos que lonxe do que se está a facer hai que penalizar as políticas que se están desenvolvendo. Son moitas competencia estatal, pero, por suposto, ten capacidade da Xunta de Galicia de bonificacións empresariais ás contratacións temporais. Nós creemos que hai que penalizar os contratos temporais, o decimos con claridade, e, ademais, creemos que hai que buscar fórmulas. Nós estamos a defender que hai unha administración como é o INEM, que quedou baleira de contidos, que ten que recualificarse e convertirse en un organismo tipo a Axencia Tributaria, por exemplo, ou un organismo tipo a Inspección de Traballo, que sirva para controlar a legalidade dos contratos que se asinan no noso país. Estas cifras, é dicir, probablemente o desemprego e a desprotección social é o inmediato que ten que defender a Esquerda Unida, pero non podemos esconder nin deixar de falar de que non hai un sistema productivo capaz de soster un modelo de contratación que teña o 90% dos contratos que se asinen sexan temporais e o 10% sexan indefinidos. E máxime, como sabedes, cando a Inspección de Traballo está recoñecendo con datos públicos que o 50% dos contratos que se asinan en Galicia ou son en fraude de lei, é dicir, que realmente temos que rachar xa esa cadena que consiste en que se rexistra un contrato e queda nun caixón. Non basta con isto, teremos que ter funcionarios e funcionarias públicas que sigan a cadena e que, por suposto, se chegue ata o final para evitar as contratacións temporais. É dicir, non somos capaces de crear unha sociedade con esta baixa calidade democrática. É dicir, cando temos homes e mulleres que non teñen seguridade nos seus postos de traballo, cando temos homes e mulleres neste país, é dicir, seguimos como nos tempos de Fraga, competimos por os baixos salarios, non é un país decente. Non hai democracia en Galicia cando a realidade do mercado de traballo é a que estamos a falar. Por lo tanto, cifras positivas en absoluto. Eu creo que hai que facer unha campaña, se o estamos a facer tamén por Galicia, por primeira vez sobrepasamos os 200.000 homes e mulleres. Por certo, as mulleres sobrepasamos o 55% nas cifras de desemprego e, por certo, en unha comarca como a miña, superamos 4 puntos por enriba das medias nacionais en relación coa estatal. Por lo tanto, as cifras son negativas e teñen que poñer no centro da actuación política esta cuestión a Núñez Feijóo. Eu, a verdade, unha pequena reflexión, é dicir, nos fixemos campaña cando o señor Núñez Feijóo estaba na oposición e decía que esta iba a ser a súa prioridade política. Lonxe de ser a súa prioridade política, ataca duramente os orzamentos dirixidos ás políticas de emprego e, ademais, non dá ninguna saída para a crisis.